explicar as orixes familiares de Pessoa temos que remontarnos ao século XVIII. Naquela altura, Galicia vivía inmersa nun sistema rendista propio do antigo réxime, onde a propiedade da terra é unha economía de base agropecuaria, condicionaba a vida das persoas. Para garantir a supervivencia das seguintes xeracións, moitas familias arranxaban os chamados matrimonios trocados, en que casaban irmáns dunha casa cos da outra. Deste xeito, a pesar de raiar os límites de endogamia, o patrimonio ficaba en mans dos heredeiros dunha mesma unidade familiar. Vai ser, neste contexto, que naza na parroquia de Cando Caetano Dionisio de Lens, o protagonista desta historia e vínculo co escritor portugués Fernando Pessoa. O propio autor indicou para as notas do libro escritos íntimos, cartas e páxinas autobiográficas que a súa avoa materna descendía dunha familia emigrante de Galicia e, aínda que as xeracións intermedias vinculadas ao exército melloraron o seu estatus socioeconómico, as súas orixes foron humildes, dado que isto sería o que explicara a emigración a Portugal como tantos outros galegos, a finais do século XVIII. Caetano, o ascendente galego de Pessoa, foi bautizado no lugar da Ponte, en Outes, na igrexa de San Tirso de Cando. Mais que é o que sabemos de Caetano Dionisio de Lens? O que se sabe grazas á documentación parroquial e que ficou orfo pai antes dos 5 anos é que, como moitos mozos naquela altura, emigrou a Portugal, probablemente ao cuidado de algún familiar que xa estaba lá para gañar a vida. Parece que todo indica que recalou en Coimbra, onde vai procurar unha oportunidade no exército portugués. Nel admitía o alistamento de estranxeiros debido ás tensións políticas da época, nomeadamente coa monarquía hispánica. Unha vez recuperada a independencia de Portugal tras a Guerra de Restauração en 1668. Tal vez é por iso que, para evitar problemas, enmascarou a súa identidade e, a partir deste momento, toma o nome de Caetano Xosé Piñeiro. Con 20 anos consegue entrar como soldado cadete no Regimento de Artillería do Algabre, referindo ao oficio de carpinteiro. Caetano vai casar en varias ocasións. A primeira, en Faro. Tras enviuvar, vai trasladarse a Lisboa para ingresar na Academia Real da Mariña, na que pretendía ascender a oficial. Vai ser en Lisboa onde nazan os seus primeiros 7 fillos froito dun segundo casamento. E, precisamente, nos asentos de bautismo destes cativos que voltará a aparecer o seu apelido Lens. E, no caso do primoxénito, a mención de San Tirso de Cando como a parroquia de procedencia do pai. Caetano ascenderá no exército e mesmo vai vivir en primeira persoa acontecementos históricos importantes, como o embarque na nave Príncipe Real. Este será o barco de guerra que transporta a corte portuguesa e o Príncipe Xoán, na súa fuxida ante a invasión francesa. A recta final da carreira militar de Caetano acontecerá no castelo de San Xoán Batista, na Illa Terceira, nos Azores. Alí vai nacer en 1799 o que será bisavó de Pessoa, Ignacio Xosé Piñeiro, e a súa avoa materna, Madalena Xavier Piñeiro, xa en 1836. Caetano Dionisio de Lens, natural de Cando, dedicará os seus últimos anos de vida a ser formador na Academia Militar da Illa Terceira, onde falecerá aos 63 anos. Foi enterrado no templo principal de Ángara do Heroísmo o 8 de setembro de 1819.